Señoras e señores, miñas donas e meus señores, benvidos un día máis, un fin de semana máis, a este espacio televisivo de Troveiros de Compostela, precisamente cando estamos vivindo aínda nas festas da Ascensión, que, como saben vostedes, queridos telespectadores, duran hasta o vindeiro domingo. Rematan o domingo, así pois estamos aínda en plenas festas, as segundas festas maiores de Santiago de Compostela. E tamén estamos vivindo os prolegómenos do gran día das letras galegas. O domingo, 17 de maio, é o día en que Galicia, por decisión de a Real Academia, precisamente en galega, decidiu instituir ese día adicado ás nosas letras. E como saben vostedes, cada ano é un persoeiro ilustre o que decide a Real Academia Galega que debe ser merecente de ter este preciado galardón. Teñen que pasar 10 anos despois de morto, é dicir, que non pode ser concedido o premio, o galardón a ningún escritor, a ningún académico, etc., que non cumprise do seu pasamento, que non pasasen 10 anos. Este ano, como saben vostedes, o galardoado é don Xosé Filgueira Valverde, a quen eu tiven a sorte e honor de coñecer, de entrevistar moitísimas veces, e falaremos naturalmente da vida, da obra del, pero tamén falaremos das nosas letras, porque hai a un personaxe que se rinde culto e tributo en este día, pero en sí, en xeral, é as letras galegas. Pero antes de comenzar, vamos a saudar, como sempre, aos nosos ameus fraternos, entrañables compañeros, Xosé iba a dicir Xosé Luis, me estou acordando dele en este momento, como nos acordamos todos os venres. Sí, efectivamente, sigue presente. Se nos escapa a veces José Luis Mari Solera. Y además, mira que su consciente, en el Día de las Letras Gallegas, que él siempre tiene una actuación especial, está aquí. Y además con un escritor que tenemos aquí. Parece que aún lo estás viendo. Sí. José Luis, bienvenido. Sí. Y él ya rápidamente empezaba ya a mover esos brazos. O ya a tocar la gaita. O a tocar la gaita. Profesor Miguel Cancio, muy buenas noches, ¿cómo estás? Muy bien, en la víspera, Miguel, en la víspera de ese pregón nuevo que vas a dar. Bueno, uno más para la colección. Sí, pero de una gran fiesta, la de Carcacía. La de la tortilla de Carcacía, el próximo domingo, señoras y señores, allí estaremos efectivamente ante esa tortilla gigante que lleva 6.000 huevos y que además está ya en el libro Guinness. Kiko Fernández Otero, boas noites. Boas noites, querido Luís Cancio, e como non nos invitaba o meu amigo José Lobato, amigo de Fatiga do Deporte. Este tamén é un estudioso do deporte, Lobato, un home interesante, moi interesante. Que tal de festas da Ascensión? Bastante ben, o que pasa é que hai xente que está activa continuamente e a veces non podemos disfrutar da tranquilidade que dá unha festa, ir ao recinto da feira, a Amio, a ver ali o ganao, a ver as atraccións que hai cabalares, depois ir a tomar o pulpo a Santa Susana, ou ir na Noria, pero bueno, a da noite, apretando un poquinho o horario, fui a ver a París de Noia, que estuve impresionante, temos uns espectáculos impresionantes. Ora, Luís, bailar, non bailamos un carallo, porque estamos como papós mirando para a orquesta, pero bueno, non estou criticando nada, ese dino de estudio, porque unha cosa é espectáculo e outra cosa é bailar, a xente o que queremos é bailar, arrimar el bomboncito, pero claro, veñen estas orquestas con uns escenarios que non caben na Alameda, porque había unhas zonas do palco que non se podían ver, porque os tapaban os árboles, pero actúan de maravilla, cantan de maravilla. Teñen unhas cantantes que casualmente unha das rapazas máis xove que ten a Orquesta París de Noia é de Bastavales, pero ben, de maravilla, moi ben, a xente moi divertida. Vi que se vendía moito mojito ali na Alameda, pero bueno, debe ser unha bebida moderna, mojito. El mojito cubano. Señoras e señores, antes de presentar a todos vostedes o noso convidado, temos hoxe unha triste nova que facilitarlles, porque desa circunstancia que hai agora 5 anos, como pasa o tempo, hai agora 5 anos, ainda estaba connosco Xosé Luis Mari Solera, pois estivo aquí neste plató, en este estudio, costoulle traballo vir, que non era moi receptivo ás entrevistas e, sobre todo, televisivas. Non lle gustaba que nos inmiscuíramos na súa vida, unha vida certamente azarosa, unha vida tremenda que levou,
pero por outra parte era moi querido en Santiago de Compostela e finou no día de hoxe. Trátase do queridísimo Zapatones. Quen non lembra o Zapatones, que estaba sempre na Plaza do Obradoiro, aquí temos xa unha imaxen, está o profesor Miguel Cancio, está José Luis Mari Solera, aí teñen vestido de peregrino con seu atuendo habitual que portaba na Plaza do Obradoiro, está tamén un servidor de ustedes. Foi o día que viu a este programa. Outro plano tamén que fixemos aquí precisamente no plató, no estudio de Troveiros de Compostela, onde estamos nosos tres, e aí unha foto onde está o Zapatóns pois en solitario. Este personaxe mítico, bohemio, un personaxe, antes de que tomen a palabra os meus compañeiros, que eu coñecín, que tratei, e que era tremendamente pois coloquial. Era un home que, con todos os seus defectos, que tiña moitos, como temos todos, pero era un home que levou a Compostela a moitos lugares, porque raro era o turista que viña a Santiago que non se fotografaba con el. Raro era. Incluso Súa Majestade el Rei don Juan Carlos I, nunha ocasión díxolle, porque sempre o saudaba cando o rei viña a Santiago e antes de entrar na catedral, pois o saudaba a Zapatones e dicía o rei, pero on estás aquí? E decía a súa majestad, e le decía o Zapatóns, sí, majestad, estoy aquí todavía como embajador de Compostela. E sabéis lo que le contestó el rey? O rei contestoulle, estás en la habitación más grande de Europa, que es la Plaza del Obradoiro. Miguel Cancio, que semblanza podes facer de Zapatones? Hoy vengo un pouco caracterizado como en el Día das Letras Galegas, que deben de potenciarse, pero en un sentido abierto, no en un sentido nacionalista excluyente, sino en la fuerza que tiene esta gran cultura vinculada con la lengua y con toda la producción literaria y en todos los campos. El recuerdo de Zapatones, como el de Licho, yo llegué aquí a Galicia a estudiar en el año 67 y lo he conocido desde que llegué aquí hasta hace poco, yo creo que hace un mes o 2 meses, que siempre lo saludaba allí en la Plaza del Obradoiro. Últimamente, que yo voy todos los días al hostal desde que me jubilé, pues hablaba con él y comentábamos cómo iban las cosas. Era una personalidad del peregrinaje de Compostela. Y yo voy a hacerle una breve copla que dice así: o peregrinaxe ten a presenza de Zapatóns, imaxen peregrina que nos encheu o corazón. Te tendremos siempre presente, querido Zapatones. Hai que decir, señoras e señores, que o Zapatones, como queiran chamarlle, pois fai ano e medio, 2 anos, atropelado en Melide, menos mal que iba por un paso de cebra, por un coche e rompeulle as 2 pernas. Estivo ingresado, pero por moito tempo no hospital. Logo ofreceronlle precisamente pois algunhas institucións benéficas recluílo, pero el non quería. El rexeitaba, digamos, estar nun lugar, non. El era o home clásico, como vai a lembrar agora o amigo Kiko, de acudir logo á taberna a tomar os viños, de ter os amigos, en fin, de saborear a cidade nunha palabra, non é así, Kiko? Sí, entón, como vos ben dicides e recordades, é unha persoa que xa a primeira hora da mañán de cada día, que de calquer día do ano, pois recorría as rúas, a Rúa Vilar, a Rúa Nova ou Franco, e aparecía sempre pola Plaza do Obradoiro. O que decides vos que todos os turistas querían topar con ele para sacarse unha foto, e ele era un home moi divertido, ao mesmo tempo pois tamén lle gustaba a juerga. Eu tiñamos a suerte pois que a veces encontramos a retirada da noite, ben entrada ás 11 ou 12 da noite, pois sempre ela vivía lá por cerca de Sar, e alá caía, pois, digamos, por Sar, en algunhas tabernas. Na Chantadiña. A Chantadiña. Gran Bernardo París, el amigo. E tamén outras zonas máis, entón debía tomar un refresquiño, unha cerveciña, que, en fin, había que evitalo, por suposto, como era. Ele sempre habitualmente co seu casquiño ali, co seu gorro, ca súa concha, ca súa capa, que non a sababa para do mundo, e falábache
falabas, incluso sei que dicía que lle daba el tamén un diploma a certos tiña como un diploma que lle daba aos turistas. É verdad, que sí. Xa sei como lle chamaban ya a zapatonas. Sí, la zapatona, creo que era. Bueno, pero é un home entrañable, efectivamente, pero, que digamos, depois non digamos xa cando era a festa da Ascensión o do Apóstol, a compostelana, pero zapatona. La zapatona. Resulta que este home, efectivamente, era un personaje que, pues, exactamente mitológico, se queres, porque non había personaje que político, fora científico, escritor, que se quixera saludar a zapatones. En fin, tuvo esa tragedia do accidente que foi o que lle mermou a salud e agora terminou co fallecemento. Que sí, que ya estaba bastante enfermo porque además tenía pues una enfermedad en la piel y periódicamente tenía que cuidarse y él llevaba pues esa vida tan alegre y festiva y que claro, con lo que tenía lo iba minando y el accidente pues como dijo muy bien Luis, le quiso ayudar y quisieron para que estuviese mejor, pero él quiso morir con las botas puestas. Exacto, tuvo como Licho. Tuvo una infancia bastante sí, terrible. Bastante oscura. Lo contar aquí en el programa. Le costara mucho trabajo, me acordo ben que non quería falar da súa infancia, nós empezamos a tirarlle do fío, pouco a pouco foi escupindo, foi criado na Inclusa, me acordo ben, despois, bueno, pois por mor da vida, a vida a veces pegache estes ablazos fortes, estivo un reformatorio, era unha etapa que el non quería lembrar, pero de todos os xeitos, aquí, aquel día, conquerimos efectivamente que contase pois un pouco algo que está na vida de un e que, gracias a Dios, pois foi superando. Vamos a presentarlle, señoras e señores, ao noso convidado, que é o profesor don Xosé Manuel Lobato Martínez. Ele é doutor en Filosofía e Ciencias da Educación, docente de profesión e tamén de vocación. Unha frase preciosa. Xosé Manuel Lobato, boas noites, benvido. Boas noites, bueno, en primer lugar, moi agradecido polo convite, aínda que extrañado, porque en campaña electoral que venha unha persoa como a min, que a nivel da audiencia, supoño que será a mínima, porque xa non teño avós, nin aboas, bueno, pois é sempre de agradecer, bueno, pois que eso, moi agradecido e espero pois que pasemos pois un rato divertido, como é sempre este programa, e ao mesmo tempo pois eso, que falemos da nosa literatura, da nosa lingua, das nosas tradicións, da nosa cultura, que é realmente o que importa. Moitísimas gracias. No, ademais, a elección non foi, digamos, gratuita, non foi, digamos, de algún xeito así ao azar, non. Intentamos hoxe, precisamente, non falar de política, en absoluto, porque falta unha semana para as eleccións, e, naturalmente, ante esta conmemoración que vai a ter lugar o vindeiro domingo, o lóxico é que este un home que está vencellado coa cultura, non en vano hai este libro que imos falar en un instante tamén, que ven a amosar a personalidade precisamente de Xosé Manuel Lobato. Profesor Cancio. Bueno, pues es un gran placer tener aquí a Lobato, que además estudió filosofía, pero es profesor en matemáticas, ha sido entrenador de la selección de fútbol, vinculado con el fútbol, lo cual para los que somos de pueblo es muy importante, porque yo jugué en el Vegadeo Fútbol Club, y es un escritor gallego que nos presenta aquí un libro muy bien editado, Elos de Cinza, y es, digamos, una enorme satisfacción. ¿Cómo ves tú, Lobato, para comenzar un poco la lengua gallega y escrita en galego, dado que acabas de sacar este libro? Ben, a ver, é unha pregunta complicada, de todas maneiras, bueno, eu desde pequeno tuve a fortuna de vivir en galego, é dicir, de nacer nunha familia que falaba galego, e tamén xa naquela época, aínda que, bueno, era difícil chegar a libros escritos en galego, porque realmente non había, pois, xa, pois, comecei a ler algunhas cousiñas en galego, non? Pero, ao mesmo tempo, eu disfrutei dese mundo, que agora parece que está esquecido, que xa non existe, que eran os contos na lareira. Bueno, como prácticamente unha porcentaxe altísima
da xente da miña idade criámonos sin nosos pais, é dicir, nosos pais estaban na emigración e nós quedábamos aquí ao cargo de algún familiar. Os teus onde estuveron? Pois os meus estuveron en Venezuela, Os meus son da parte de América Latina. Efectivamente, estuveron en Venezuela. Como moitos galegos, porque Venezuela é unha terra, ali o centro galego é dos máis importantes. Unha gran maioría. Sí. É dicir, sobre todo naquela época, nos anos 60. Sí, nos anos 50, 60 foi unha parte moi importante a Venezuela. Efectivamente. Entón, pois, eu disfrutei desos contos da lareira, desas lendas. Meu abuelo, pois, baixo o meu punto de vista, era un gran contador, e, bueno, pois, aí, pois, apareceu a miña afición pola escrita desde pequeno, e agora, pois, con moito esforzo, pois, teño a fortuna de que me vayan publicando algunha cousa, non? Non en tanto a pregunta que me facías, eu penso que a literatura galega goza dunha gran saúde, é dicir, aquí hai autores que son referencia non só a nivel nacional, senón incluso internacional, é dicir, temos grandes escritores, o que pasa é que cal é o problema? Que quizá a xente non se acerca á escrita en galego, é dicir, non son coñecedores, non? É igual que, pois, cando falamos de Galicia, é dicir, temos que salir fora realmente para coñecer o que hai en Galicia, é dicir, Galicia é unha xoia natural. Que pasa? Que se non a coñecemos, non a podemos apreciar, e despois temos ese gran hándicap que, pois, a maioría dos galegos teñen, que parecenos que o da fora sempre é mellor que o que temos aquí. Sí, eso é algo, é dicir, é como... A proba tela, permíteme, Lobato, a proba tela, que ti colaboraches con Galicia Hoxe, co xornal Galicia Hoxe desta casa, precisamente, e sabiches ti que fracasou porque non se vendía. Porque non se vendía. Eu recordo, por exemplo, no meu establecimiento, na prensa que temos diaria, nos periódicos, nos xornais que temos diarios, o Galicia Hoxe o tiña, pero estaba sempre de noite, estaba noviño, como, é dicir, que é así, non sei que temos os galegos, que a prensa galega non hai forma, non arranca, non arranca. Bueno, tan é así que, para hablar de outra región, que su burguesía no fue como en Galicia, fue educada en el idioma de esa tierra, que es Cataluña. Sin embargo, el periódico más importante de Cataluña, para que nos demos cuenta, no es fácil, es La Vanguardia, que se escribe en español. Las cosas en ese sentido no son fáciles, sí, claro. Y eso que tienen mucho más nivel de vida que nosotros. Es decir, en ese sentido no solo está decayó la prensa gallega, sino ahora decayó toda, como parece. Pero bueno. Kiko. Profesor Lobato, amigo Lobato, mira, eu teño unha tremenda frustración, porque cando eu me criei falar o galego, dicir unha palabra que ti tamén pronuncias, era castigo, non? Era castigo de expulsarte da clase, ou que chamaban teus pais, porque estábamos... Depois veu xa a moda de falar en galego, pero depois xa máis o complicamos, xa un galego máis xa casi portugués, outro pois moi académico, e ao final nos quedamos na cidade, ni fu ni fa, nos quedamos que entre mezclas. Digo eu, por exemplo, o meu galego, que é malo, bueno, malo dentro, a mí dicía un profesor, que ti ben conoces, me dicía que había que falar o que se sentía. Pois o académico, o menos académico, estaba ben ou non ben visto. O caso era falar a nosa lingua. Como está ese tema? Como progresou o tema de non ser nada a selo e ahora ser académico? A ver, en primer lugar, creo, perdona que che tutei, Kiko, pero que falas perfectamente o galego, é dicir, ademais tes un gran mérito porque falas en galego, non? É dicir, baixo o meu punto de vista, é dicir, eu creo que debemos falar espontaneamente, é dicir, como sentimos, é dicir, cando falamos, é dicir, eu penso que non tes que ciñirche a esa normativa, é dicir, a normativa está en todo caso para a formalidade, é dicir, para a escrita. Aínda que hai moita xente que mesmo a escrita, é dicir, non utiliza a norma, é dicir, e hai xente que o defende, é dicir, porque hai moitísimas palabras en galego preciosas que se utilizaron e se ven utilizando, que se non quedan refletidas, recollidas nun escrito, vanse a perder, non? É dicir,
a mí ahora mesmo se me ocorre unha palabra estralampo, que é dicir que solamente 2 ou 3 persoas, é dicir, ahora mesmo na escrita usan en galego, non? Bueno, é unha palabra fermosa. Traduce, que quere dicir? Estralampo, a ver, era utilizada na zona dos Ancares, do Caurel, e despois desas tormentas cando sale ese sol radiante, non? É dicir, un estralampo. Efectivamente, é unha palabra preciosa, como esa, o sea, podíamos citar moitísimas. Hai outra que é maravillosa, a mí me encanta. Sen dúbida, entonces estamos en que o galego é maravilloso. A mí a que máis me gusta é atardecer, entre lusco e fusco. Efectivamente. Que palabra tan bonita. Bueno, pero eu creo que aquí temos unha mostra desta escrita, que dice así: chouchar ladeira abaixo, escorregando sobre o agradable gurgullar dunha estrada prateada. As meniñas e os meniños brincadores chegaban das contornas próximas en gran número para gozar de tan espectacular trampolín. O rebumbio que se organizaba con tanto goce de infante inquedo atronaba ao longo de todo a paraxe. Berros, risas, choros e un constante clamor transportado polas excitantes partículas do ar para atordar e conquistar o lugar. Yo creo que es unha muestra, é unha mostra de como casi como, non casi, porque para facer unha referencia á obra de Filgueira Valverde do ano 1925, porque foi, non sabía que fora fundador do Seminario de Estudios Galegos xunto con Tubío no ano 1922 e que despois fundou o Museo de Pontevedra no 25 e que ten obras ilustradas por Castelao e ten a obra Os Nenos en 1925 e aquí temos unha mostra da gran riqueza do galego pois nestas verbas de Lobato. Eu sigolle preguntando ao profesor Lobato, porque é interesante, porque a veces temos que salir desta trolladero que temos. Por exemplo, o dicía Luís antes que no seu negocio tiña o periódico, o normal, o castelán, e o galego. Eu teño un problema, eu teño todos os teus libros que tu eches a ben darmos ou ofrecermos. Pérdome na lectura, porque normalmente, cando fui a las Hallas, con a Inmaculada a estudiar, o hermano Mariano, Dios lo teña na gloria, dicía, tener siempre un diccionario, porque cuando leáis unha palabra non la entendáis, ir rápidamente al diccionario, porque a lo mejor la lectura non se comprende. En galego, perdón, eu quixera sabelo. Ler un poquinho, ou por ler o mellor, escribir xa me costa moito. Non será ese o principal inconveniente de que o galego a veces non irrumpa como ten que irrumpir con forza? Porque lees un libro en galego, pérdeste. E ir ao dicionario con cada palabra que non entendes, perdes moito tempo e o libro mellor chega a aburrir, digo eu. Ben, a ver, en galego hai moitísimos autores, hai moita xente que publica, é dicir, non todos teñen, o sea, a mesma linguaxe, é dicir, o sea, a mesma escrita, é dicir, hai xente que rebusca un poquinho máis, é dicir, pois igual, pois coa idea de conservar esas verbas, esas palabras que pois van quedando esquecidas, e hai outros que, é dicir, que escriben cun vocabulario máis entendible, vamos a decir, é dicir, que todo será, en todo caso, seleccionar, é dicir, hai para todos os gustos, como en todo, é dicir, en galego hai para todos os gustos. De todas maneiras, o consello do profesor non é malo, porque eu teño un exemplo cos meus alumnos, que son alumnos de instituto, e sempre poño un exemplo, é dicir, unha palabra que eu aprendín que cando era meniño lendo Mortadelo e Filemón, é dicir, que Filemón iba a depositar un ósculo na cabeza de Mortadelo. Pois eu isto fago no instituto con clases de 20 algo de alumnos, e ata o momento nunca encontrei ningún que me supera decir o que era un ósculo. Algo tan sinxelo como é un bico. Pero eu aprendi co dicionario, porque eu, no momento en que eu leín, fun ao dicionario. Entón, eu tamén sempre aconsello o dicionario, é dicir, bueno, que non entendes unha palabra, eu non me quedo ca dúbida. É dicir, eu cando non leo algo, porque eu leo bastante en galego, creo que leo bastante en galego, e ás veces encontrome con palabras que eu non son do meu uso, que non se entendo, entón teño un diccionario ao lado. Pero un día que eu, na miña man, caiu un libro, estaba todo subrayado en lápiz. E dixen, me cago no tipo de diola, quen leu este libro escribeu todo. Claro, que foi? Non, ti estás lendo un libro, calquer libro en galego ou castelán, colles unha palabra. Se non tens o dicionario ali, sigues,
E depois, cando queres volver á palabra esa, bueno, cando termine de ler ou cando termine despois, vou ao dicionario, e non o encontras, xa non encontras a página. O sea que sería bonito de coller, subrayar esa palabra, seguir co texto, e depois volver ao dicionario para saber o que significaba esa palabra. Porque a veces unha palabra non dá o articulado, non comprendes, xa é unha novela policíaca, xa é unha narrativa, xa nos perdemos no camiño. Bueno, pero eu creo que hai que distinguir o que ti plantexaches no senso, unha cousa é a tradición oral, que é importante, el xa o dixo, e forma parte da cultura galega, que é das lareiras ou dos contos, que nos formamos algúns que temos unha edad cando non había os recursos que hai agora, e outra, que tamén é a forza das culturas como a galega, como esa tradición oral, además de enriquecerse por esa expresión, ten a tradición escrita, que aí é onde se require esa reflexión, como dice el, esas diferentes formas de expresión que dan lugar a esa forza que despois se traslada aos dicionarios, que nos van enriquecendo porque van aportando matices. Aquí temos tamén unha mostra da riqueza de Filgueira Valverde, no ano 1926, para que vexamos a riqueza do galego. Fixo vocabulario popular galego-castelán con Lois Tubiu, con Xulán Magariños e Cordal Carús. É dicir, o que pasa é que algúns pensan que o galego é esa manifestación únicamente popular do que se fala, excluindo toda a outra riqueza tamén do escrito, é que é o que lle dan a forza ás grandes culturas, como neste caso é a cultura galega, con todas as súas mostras dos escritores, dos poetas, dos ensayistas, dos científicos, etcétera, etcétera. Se me permitides, dos contadores. Temos grandes tamén. Contadores que, é dicir, que espallan a nosa lingua por Galicia e fora. É dicir, eu teño experiencias precisamente nunha asociación que temos, é dicir, levamos todos os anos, temos contos na lareira e facemos tres sesións ao longo do ano, é dicir, facémolas normalmente en xaneiro e febreiro, facemos agora polas letras galegas e depois facemos ao finais, non? E levamos contadores, é dicir, se publica, é dicir, a actividade, se sale en prensa, cando sale, pois eu me encontrei, é dicir, en Lestedo, pois xente que ven a Santiago, pero que é de Zamora, que é de Valencia, e van a ver estes contadores, é dicir, porque é xente recoñecida. Acórdase do Xestal, cando que intervía na galega tamén, que contaba os contos ali, toda esa tradición, que eran bárbaros. Claro, efectivamente, é dicir, é que nós temos unha tradición que eu penso que non se debe perder. Pero estáse perdendo, porque humoristas en galego, que humoristas, onde vai Xan das Canicas, o Xestal, Xan das Bolas, xente que foi, digamos, estos grandes cuentistas que había, que non eran os reguefeiros de Carballo, que eran... Sin embargo, hoxe, mira, no programa noso de Estamos Contigo temos a Somoza. Pero, digamos, grandes humoristas que falen en galego, en plan carretranca do galego, vanse esquecendo, Vese algúns que salen en algún programa de televisión, pero así como nacen, morren, é dicir... Sí, o que pasa é que, como dices tú bien, Luis, esa tradición que era moi vinculada a lo rural, en ese sentido, con esa fuerza que poñían, digamos, esa imaginación entre o mundo rural, que era inmenso, e despois o mundo urbán, que era onde eles se ríen, ahora aparecen los modernos que ya no tienen nada que ver con eso, que es bodegas y que son otros, pero ya no son de esa tradición que dices tú. Pero sí, yo creo que los hay, pero no ya en otra línea, porque no forman parte ya de esa vivencia que tú has tenido en la lareira y lo que tuvimos en los años 40, en los 50 y antes en los 30, que son todos estos que dijiste. Pero sí que hay, lo que pasa que ya son de otra, no son de esta banda de Lariño, son de esta fornada. De esta fornada, son a del Kiko, Lobato, unha pregunta con retranca, como dice retranca, ou ripios jocosos. Vamos a ver, cando sales por aí adiante, a veces, o galego se nos ten como un pouco reprimido. Non sei se é por a nosa maneira de ser, que xa pasou, era antes máis que agora, porque agora temos unha generación que va por aí e dámoslo paso adiante, somos tantos como os murcianos, como os de Alicante, como os de Andalucía, como os de Catalán. Pero bueno,
simpáticos. Hai xente que tan pronto fala na primeira palabra, xa che tú eres gallego. É que lles gusta, din que lles gusta o noso falar. Pero agora teño unha dúbida, que é o seguinte. Ese humor que hai de televisión, ou ese humor que hai a vez de radio, que nos imitan ese gallego, ai, Maruxiña, que... O sea, vamos a ver, ese ridículo é así... Sí, como la famosa Beatriz Carvajal, ¿te acuerdas? Que imitaba el... Porque buenamente... O sea, non somos así. A min eso non me gusta. Non te gusta, verdad? É dicir, de todas maneiras, é normal, porque, é dicir, o galego, é dicir, por moito que fales en castelán, é dicir, hai moita xente que opta por falar en castelán, sendo galego, e é dicir, moitísima xente, agora estáse dando moito, parece que é unha moda, non? É dicir, na actualidade, os avós actuais, non? É dicir, pois falan os netos en galego, cando, pois, eles falan en castelán, os netos, cando eles falan habitualmente en galego, non? É dicir, bueno, pois, é dicir, estánlle transmitindo, pois, é dicir, moitas veces moi mal o castelán, é dicir, porque non o saben falar ben, entón, é normal, é dicir, que cando sales fora, aparte, é dicir, nós temos o noso, é dicir, a nosa forma de falar, pausada, bueno, esa maneira, esa tranquilidade, é dicir, xa non é solamente o idioma, é dicir, é a nosa forma de ser que te identifican, é dicir, é igual que o vasco, é dicir, o vasco non fai falta prácticamente que fale, é igual que fala en catalán con un vasco, ou como en español, é dicir, en castellano ou en inglés, é dicir, ti vas a ver que era un vasco, é dicir, non che fai falta moito tempo para identificalo, non? É dicir, eu creo que máis, non xa solamente o acento que poidamos ter, ou as malas construccións sintácticas, senón, é dicir, que a túa forma de ser, non? Despois temos outra historia, é dicir, que nós temos prácticamente colonizado o planeta Terra, é dicir, o galego está en todos os sitios, é dicir, a nosa emigración sigue, nos leva a todos os sitios, non? Entón, claro, é dicir, moitas veces identifícante porque coñecen outros galegos que están... E grazas á emigración mantense viva a lingua galega, Hai que darse conta, eu que viaxei bastante ao estranxeiro, sobre todo a América, Argentina, Uruguai, etc., México mesmo, e ali falan o galego. Entre eles, cando están, por exemplo, nas peñas, falan en galego. E inculcanlle aos fillos e netos falar tamén en galego. É dicir, que eu creo que eso é un dato que hai que analizar, de que a lingua galega vai persistindo precisamente gracias aos nosos maiores e, sobre todo, os que emigraron. Vamos a facer unha pausa, pero antes... Pero hai unha gallegada. Hai que botar unha gallegada. Antes, claro que unha gallegada. Pero que os parece, Kiko e profesor Cancio, si, dado que eles docente, en Rianxo, si le cantamos la de la Moreniña? ¿Os parece? Home, claro, como non vamos... Muy ben. Guadalupe cando vai pola ribeira, a Virxen de Guadalupe cando vai pola ribeira, descalciña pola area parece unha rianxeira, descalciña pola area parece unha rianxeira. Pero como estamos na ascensión e temos unha peza que bate todo o récord Guinness de actuación e cariñosa, que é a dos cabezos para pa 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 para pa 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 para pa pa para pa pa para pa para pa pa. Ímonos a publicidade, en un instante estamos de novo nesta sintonía.